A miña casa é un lugar que fomos facendo o meu home máis eu desde un empezo, con moito esforzo e con moita ilusión, no que fomos creando os nosos espazos ao noso gosto, como a nos parecía que era máis agradable ou que era máis cómodo, máis confortable. Meus pais deixáronos o lugar onde facela, onde poder construíla, e pouco a pouco fomos enchendo de cousas que para nós teñen moito apego ou son especiais, de cousas que nos fan sentir ben. Para min a miña casa é como o lugar onde volta o guerreiro a descansar, onde encontra o seu sitio de paz, porque este lugar o fixemos Regina e máis eu. Despois viñeron as nenas, fomoslo facendo pouco a pouco, pero encheuse coas nenas, despois as nenas fixeronse grandes e agora andan cada unha polo seu lugar. Cando voltan, sigue sendo a súa casa, sigue sendo o noso lugar de encontro. Ahora temos un neno que cando el chega, isto se enche de alegría, isto é unha maravilla. Entón, para min a miña casa é isto, o lugar exacto onde quero estar coa miña xente, onde vivimos e todos somos felices. Non é unha cuestión material de que seña máis bonita, menos bonita, con máis cousas materiales ou menos. É o lugar perfecto onde me gusta chegar e descansar. É o meu lugar preferido. E aquí estamos para mostrarvos a parte que máis nos gusta disfrutar do noso fogar, que no meu caso concreto é este salón pequeniño que fixemos hai moitos anos Regina e máis eu cando comenzamos a nosa familia, e deste pequeno lugar fixemos o noso lugar de encontro onde nos encontrábamos despois de todo o día traballando. Chegábamos a casa, comíamos, cenábamos e xuntábamos coas nosas pequenas neste recuncho aquí ao pé da fumeira co lume encendido e disfrutando das nosas cousiñas, da nosa cerámica de Sargadelos, da nosa cultura, da nosa música, das fotografías de toda a nosa xente, os nosos pais, os nosos fillos, os nosos sobriños, as nosas, de todo canto fixo aquí meu sogro, estas vigas que podedes ver, as fixo meu sogro, estas ventás, as portas, a nosa habitación, todo isto forma parte da nosa vida. Neste recunchiño están moitas fases da nosa vida representadas. A primeira podemos iniciar con esta colección de medallóns de Sargadelos que se facían con cada edición de unha romaxe que se facía dende o ano 78 e que reunía todos os galegos creentes, casi non creentes, chamábase Romaxe dos Creentes Galegos, e o que trataban era de facer a xente ver e recuperar a súa identidade. Estas romaxes estaban promovidas por un grupo de cregos da época de seguidores de Xoán XXIII e que defendían que había que abrir os ollos á xente, enseñarlles cultura, enseñalos a sair do furado no que estábamos, despois de tantos anos aquí de ditadura. A primeira romaxe fíxose no nacemento do río Miño, en Fonmiñá, que é na zona norte de Lugo, cerca de Meira. O río Miño, como sabedes, representa todo o noso sangue porque é realmente o que percorre, xunto co seu afluente Sil, prácticamente toda Galicia e vai a desembocar despois no Atlántico, xa tocando con Portugal. Entón, ali naquela romaxe, nosotros fóramos levados por Ramón Raña, que era o noso crego, que era deste grupo de xente traballadora, e ali nos presentou a un grupo que naquel momento tiña moita sona, que era o Fuxan os Ventos, era un grupo de folk, protesta e música moi bonita, música nosa. Entón, eles animáronos a que nós, que aquí tiñamos un grupiño que só cantaban o que era
a iglesia, a que nos animásemos a formar tamén un grupo de folk, había moitas cancións que podíamos tamén loitar moito por todo o que estábamos defendendo naquele momento de transición. E ali decidimos que efectivamente o formaríamos ese día. E o ano seguinte, que foi en Aguiño, xa foi na zona do mar, representando, era nunha zona que representaba, pois eso, toda o integrada que está Galicia no mar, non? Estamos rodeados de mar. E ali xa actuamos como grupo. Eu aquí o que temos nosotros aquí son como 26, non sei cantas medallas. Ahora creo que se sigue facendo, pero nós temos hasta o ano 2006 nada máis. Despois tamén está outra fase da nosa vida que foi Donas e Galáns, que era un grupo de folk no que participamos tamén, tanto o meu home como a min. Incluso fóramos a un festival moi importante en Inglaterra, en Llangollen, que nos gustara moitísimo. Aí como cantareira e el tocando o bombo. E tamén está o Camiño de Santiago, que tamén o fixemos varias veces, que para nós é un vínculo moi bonito que nos une moito con a nosa terra, no que creemos moito. Bueno, pois agora estamos noutro lugar da casa, xa pasaron moitos anos, antes vos enseñábamos onde empezamos a nosa vida, a nosa familia, despois, como digo, pasaron os anos e fixemos un lugar moito máis amplo, ao pé da finca, sobre todo, bueno, pues aproveitando os espazos que tiñamos e pensando nas aboas, vivían con nosotros dúas aboas, agora, pues, hoy temos unha, para que elas que viviron toda a vida cuidando o seu campo, o seu terruño, pois que nos seus últimos días, pois pudieran seguir disfrutando pois de ver a finca, de ver as flores, de ver as plantas. Entón, fixemos este outro espacio, no cal nos sentimos tremendamente cómodos. Tamén temos a fumeira, aquí o inverno é longos, como ben sabedes, e o outono, entón o lume axúdanos moito a ser felices e a vivir con placidez dentro do fogar. Quero resaltar especialmente esa cadeira que está aí ás miñas costas, porque esa cadeira perteneceu a meu pai. Durante moitos anos era a cadeira onde meu pai se sentaba, onde nos recibía, onde tiñamos as tertulias. Entón, pois, bueno, cando meu pai desapareceu, eu trouxena pa a miña casa e a teño aí, a conservo con moitísimo cariño, porque, de alguna maneira, pois, igual que antes tiñamos as fotografías no salón de arriba con toda a familia que estaba presente sempre na nosa mesa, pois, de alguna maneira, pois, aquí tamén están meus sogros, está meu pai, miña nai, en fin, que seguimos con esa ligazón familiar vivindo cotidianamente. O sea, e está un lugar para min privilexiado da nosa casa. O Pumariño. Esta revistiña tan sinxela e tan de andar por casa que fixemos nós nunha época tamén bastante importante e bastante difícil aquí en España. Estábamos saindo da ditadura, ainda había restos de ditadura. Nós, xunto con Ramón Raña, Marián Arroyo e un grupo de colaboradores que éramos todos veciños que non tiñamos coñecimentos nin de periodismo, nin de moitas cousas que hai que ter para poder facer unha revistiña, pois lanzámonos e xuntábamos cada semana ou cada 15 días para falar dos temas que acontecían no concello, que estaba moi gobernado polas dereitas, polos fascistas, e por un personaxe en especial que era o secretario do Concello, que era un cacique tremendo e facía moitísimas falcatruadas. Entón, nós denunciábamos todas aquelas cousas que a nós nos parecía
que debíamos de facer público. Daquela non se podía falar moito. Falar, pois, incluso a moita xente lle parecía mal que se dixera o parecer. Viñamos de estar moi trincados, sin poder decir ningunha cousa, non? E entonces foi unha época, penso que moi revolucionaria e que colaborou tamén a abrirnos e a poder ver as cousas de diferente maneira. Foron como 3, 4 anos que estivemos editando cada mes unha revistiña que nos maquetábamos, tiñamos a dibuixante que era Marián, facíamos os artigos entre varios, cada un traía o comentario que lle parecía oportuno e discutíamos que era o que se debía de poñer ou non poñer. Era en tono sarcástico, humorístico, informativo, un pouco de todo. E isto foi unha época realmente bonita. Dende hai 28 anos aproximadamente participo nunha tradición que hai na miña cidade, en Ferrol, que como é a Festa das Pepitas, que é unha tradición centenaria, e eu participei 25 anos cunha rondalla, agora levo 3 anos noutra, e facemos música ferrolana o 19 de marzo, desde hai máis de 100 anos, se lle canta algo tan fermoso como é a muller ferrolana. A súa beleza, a súa beldad, unhas letras un pouco horteras, algunhas delas, pero bueno, é a tradición. Tamén se conserva esa tradición, o famoso pano das pepitas, que antiguamente era un pañuelo de seda bordado a mano por las señoritas de la ciudad con las letras de las canciones que se llevaban ese año. Pues esto se sigue conservando y as rondallas cada ano salen con unhas cantigas e os panos coa letra impresa. E para min é unha honra participar nelo, porque, volvo a repetir, hai máis de 100 anos que se fai na nosa cidade. Isto xa facían, pois, meu pai, eu levo 28 anos, e espero que isto siga outros 100 anos máis, polo menos. Os vinilos de Saraivas, que tamén conservamos, son un obxeto que marca e que referencia unha boa parte da nosa vida. Na época en que eu participaba neste grupo, da que fun fundadora, percorríamos toda Galicia con un obxectivo que era tamén reivindicar a fala, reivindicar o galego nas escolas e, aparte deso, cantar cantigas populares, recoller cantigas populares que se estaban perdendo. O nome de Saraivas tamén foi creado coa intención de que fose un nome sonoro que representase, pois, eso que nós queríamos facer, que se nos escoitase, que estivésemos presencia, non? Nesta época tiven tamén a oportunidade de coñecer a moitísima xente en todas as viaxes que facíamos, a xente importante da canción galega en aquel momento e dos musicales. A xira que fixemos por Venezuela foi en compañía do grupo Milladoiro. Tamén con este grupo tivemos a oportunidade, gracias sempre ao mentor Ramón Raña, de organizar un concurso para nenos para música infantil, porque na época da que estamos falando, en galego non había cancións infantís, somente 1 ou 2 discos perdidos de algún autor, e entón víamos que había necesidade de crear música infantil para volver a recuperar o galego e para que os nenos puidesen cantar en galego. Organizouse un festival que se chamaba Cantareliña e que tiña en cada provincia unha semifinal en donde se presentaban grupos e despois a final celebrábase sempre aquí en San Sadurniño, nos Xardíns do Pazo. De aí saliron moitísimas cancións moi bonitas que hoxe figuran nos libros de texto dos colexios. E foi tamén, para min, unha cousa moi importante que aportou Saraivas á cultura deste país. Cholima, nosa cholima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos.
e alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, cando amarela no monte, e en la flor dos